No tengo nada más que añadir a lo que dijo mi abogada y pedir de nuevamente perdón. Nada más. Con estas palabras, José Enrique Abuín pechaba a 11ª e última xornada de xuizo polo crime de Diana Quer, unha sesión dedicada a escoitar o alegato final da súa abogada, que só recoñece un homicidio imprudente ou con dolo eventual, castigados con penas de 2 anos e medio ou de 5 a 7 anos de cadea. Que mi defendido no es inocente, es culpable, es el responsable de la muerte de Diana María y la ha arrojado a un pozo. Y eso es horrible. El dolor permanente no justifica la prisión permanente. La venganza sí. Fernanda Álvarez cuestionou toda a instrución do caso dende a actuación da Garda Civil á dos forenses. Segundo a letrada, toda a investigación foi dirixida para culpar o Chicle de detención ilegal, asasinato e agresión sexual, cando en ningún momento se atoparon probas que o demostren. He retrocedido a la época medieval y me siento frustrada, muy frustrada, porque, señores, estamos hablando de una cadena perpetua, con pruebas rigurosas. Lo que dice que es cierto. Tienen que demostrar que la detuvo, que la maniató, que la violó y que la asesinó con una brida, pero de manera rigurosa, no como un circo. ¿Vale? No, aquí no hubo un proceso acusatorio, aquí hubo un proceso inquisitivo, como en el Santo Oficio. Nesta liña recoñeceu os antecedentes do seu cliente e algúns dos comportamentos que se sinalaron durante o xuizo, pero apuntou non o convirten nun asesino ou violador. Axustándose á súa versión, asegura que o Chicle atacou a Diana de xeito instintivo. Está claro que José Enrique se convirtió en depredador sexual a partir de su confesión en el 2017. Un ratero trapichea con drogas, podrá ser más o menos baboso y pesado con las chicas, pero de ahí un depredador sexual, asesino en serie de mujeres, pues sí, estaba en la playa. Porque ante esa tragedia de haber matado a una niña, puedes hacer tres cosas: o te pegas un tiro, o confiesas y vas a la cárcel, o te callas y tratas de hacer una vida normal. A letrada foi especialmente dura co tratamento que os medios de comunicación deron ao caso. Acusounos de montar unha película de terror. Hasta le han privado de nombre y de apellidos, el Chicle, porque es así más terrorífico, porque vende más. Es esta persona, porque es un ser humano que la han tratado como un monstruo. Todos los medios de comunicación. Tamén se dirixiu ao xurado apelándoos a empregar a razón e non o corazón á hora de decidir o grau de culpabilidade do Chicle.